Moi boas tardes a todos e a todas. Estamos aquí un luns máis para facer unha valoración da actualidade política e tamén para un pouco respostar ás preguntas que teñades, como cada luns é habitual. Nós, dende Podemos Galicia, tamén queremos un pouco sumarnos ás críticas que nos parecen que son do tema principal que temos hoxe, que é a actuación que fixo a Valedora do Pobo e que, además, hai unha sentencia clara do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia con respecto ao nomeamento da irmán do voceiro do Partido Popular, Pedro Puy, e que xa coñecemos todas e todas, e que para nós volve a amosar a utilización das institucións por parte do Partido Popular e da xente que representa o Partido Popular, neste caso a Valedora do Pobo, que ten que estar para defender os intereses dos galegos e galegas ante actuacións arbitrarias da Administración e do propio Executivo, donde intercede para facer o que é a política made in Partido Popular, que é a do caciquismo, amiguismo, clientelismo e de utilizar as institucións e utilizar estas políticas de trato de favor para colocar a persoas afíns ao Partido Popular ou das familias do Partido Popular ou relacionadas co Partido Popular en plazas, en posicións políticas ou en certos postos que, dende logo, non adquirirían esa sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia por mérito e capacidade e cumplindo os mecanismos legais. A nós nos parece triste que o PP de Galicia e as institucións que están vinculadas ao Executivo galego e que deberían ser exemplares e, sobre todo, nun momento de crise nas institucións do todo o Estado e onde o Partido Popular volve a ser o triste protagonista, volvamos a ver efectivamente, outro caso de máis do mesmo, dos Masterchefs de Madrid, de toda a política de amiguismos e do que caracteriza o Partido Popular, que ahora está nunhas primarias que non amosan que vai a rexenerar absolutamente nada. Nós lle pediríamos ao señor Feijóo, xa que non lle deixaron presentarse a suceder ao señor Rajoy contra a súa vontade e que chorou amargamente nun exercizo de bastante hipocresía, na nosa opinión, porque todas sabemos que dio a rumoroloxía, pero cada vez adquire máis tintes de realidade, que foi o seu propio partido que non lle permitiu, baixo amenazas, como lle pasou a Cristina Cifuentes, poder presentarse, podéndolle filtrar información que lle perxudicaría na súa carreira política. Entón, nos gustaría saber que ten que decir o señor Feijóo, ese Feijóo que sempre quere desmarcar o PP de Galicia da corrupción, e vemos que siguen sendo os tristes protagonistas e epicentro da corrupción, como dende Podemos denunciamos dende fai moito tempo, non é agora que nos sumemos a algo que non viñéramos denunciando, e que lamentamos profundamente que se sigan utilizando as institucións para favorecer a un partido e ás persoas, familiares e amigos que teñen vinculación con este partido. Nos gustaría agora darlle paso a un compañeiro e agradecervos que esperasedes para poder que chegara polo retraso do tren, que é Eduardo Ortiz, que vai a falar sobre un tema referente aos dereitos humanos e despois eu volvo a intervir e podedesme facer as preguntas que consideredes, como sempre, como cada luns. Moitas gracias. Sí, hola, boas tardes. Gracias por estar aquí. Moi boas tardes de novo. O pasado xoves, case 1000 persoas na Coruña e este sábado máis de 2000 persoas manifestaranse en Vigo baixo o lema o orgullo e reivindicación polos dereitos LGTBI+. É importante poñer de relevancia o traballo que levan facendo anos estas compañeiras e compañeiros dos distintos colectivos LGTBI de Galicia, convertendo orgullo neste ano, ademais especialmente, nun centro de reivindicacións e loita polos dereitos LGTBI+, voltando ese espírito inicial de Stonewall, do cal non debimos marchar nunca. A ese espírito que procura a transformación da nosa sociedade a unha máis circular, a unha máis horizontal, que poña o foco sobre as persoas. Unha sociedade na que prima a liberdade para ser e desenvolvernos. Unha sociedade que prima a igualdade real e efectiva. Unha sociedade que sexa, sobre todas as cousas, sororal. De brazos abertos ao diferente ao noso, porque xustamente iso fainos máis grandes e nos enriquece. Porque, a fin de contas, os dereitos LGTBI+, son dereitos humanos. O artigo 23 da Declaración Universal dos Dereitos Humanos dinos que toda persoa ten dereito ao traballo, a libre elección do seu traballo, a condicións equitativas e satisfactorias de traballo.
En Galicia, o 80% das nosas compañeras transexuais están desempregadas por verense discriminadas polos empregadores. E isto pasa a sabendas das administracións. Por parte do Partido Popular do señor Feijóo non existe unha resposta clara para contrarrestar esta deriva. Ignoraron as peticións de moitos colectivos LGTBI+ de Galicia sobre a creación de mecanismos compensatorios e de inserción laboral. Os dereitos humanos das nosas compañeiras trans seguen a ser vulnerados polo Partido Popular do señor Feijóo. Todo individuo ten dereito á vida, á liberdade e á seguridade da súa persoa. E en caso de persecución, toda persoa ten dereito a buscar asilo e a gozar dele en calquera país. Son os artigos 14 e 3 da Declaración Universal dos Dereitos Humanos. Isto non é papel mollado. É de obrigado cumplimento polas administracións, como legislación supranacional que é. As autoridades teñen obriga de protexer as persoas que foxen dos conflictos, da violencia e da fame. Conflictos que en demasiadas ocasións teñen que ver con esas armas, esa venta de armas españolas ou as políticas europeas de inmigración. Temos que facer das nosas cidades, vilas e povos lugares amables e abertos que reciban e acollan en sororidade a todos aqueles que sofren. Isto parte de un compromiso aínda máis grave e máis fondo das administracións autonómicas e locais. Plataformas como a Rede Galega en apoio ás persoas refuxiadas, da cal formamos parte, ven de reclamar ao goberno galego unha serie de medidas para acoller a estas persoas. Contan que a día de hoxe non existe un sistema galego de acollida efectivo que permita, non só de forma temporal, senón con continuidade no tempo, facer fronte a esta situación. As axudas son insuficientes e as persoas vense abocadas durante un terrible período de tempo a vagar sen recursos e sen posibilidade de asistencia sanitaria mínima. É necesario que o señor Feijóo defina os servizos, os apoios e as infraestructuras que a nosa comunidade pode ofrecer para acoller as persoas solicitantes de protección internacional. Instamos a que o señor Feijóo poña os recursos dos fondos europeos a traballar para devolver a dignidade a esa xente. Esa dignidade que ten cara de muller migrante. Moitas gracias, Eduardo. Entonces, nada, xa podedes preguntarnos tanto da súa exposición como do que consideredes que eu vos poida contestar, pois o que queirades preguntar. Por suposto, eu creo que a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia é demoledora. É tan demoledora, é tan vergoñenta e poñendo en evidencia a valedora do pobo. Eu escoitei ao mesmo Pedro Puy exercendo, quero deixar claro, como voceiro do Partido Popular no Congreso. Eu creo que está exercendo o seu cargo político, aínda que sexa unha persoa que lle guste ou non, está vinculada a este escándalo por o seu parentesco, pero eu creo que nas funcións de portavocía que el ostenta, do Grupo Popular, el di que a comparecencia da valedora do pobo que é suficiente para aclarar a situación. Para nós, dende logo, a valedora do pobo, non somente por esta actuación, pero esta é a gota que colma o vaso, debería dimitir inmediatamente nun momento de excepción democrática que estamos vivindo e que non hai medias tintas. Non hai medias tintas. É gravísimo e, ademais, volve a haber unha sentenza judicial, pero se o Partido Popular quere seguir insistindo en que non acepta as sentenzas judiciais, igual que non aceptan que a Xustiza dixo que a Gürtel demostra que son un partido condenado por corrupción e, polo tanto, un partido corrupto que se financiou ilegalmente para presentarse de maneira irregular e facendo trampas ás eleccións e de aí emanan as súas maiorías, pois que o digan claramente. Se no caso da valedora do pobo tamén queren negar o que di a Xustiza, pois que se presenten como partido antisistema e antixustiza, porque ao final, que é o que son? Un partido antisistema, que demostraron que os que realmente están contra o sistema, contra a xustiza e contra a regeneración democrática e contra a seriedade e a orde no país, pois é o Partido Popular. É o máximo destructor dun sistema que eles son os que o defenden. Entón, polo tanto, non hai medias tintas. Que dimita, senón que sea o propio goberno galego o que tome as medidas pertinentes e o Parlamento, que é a Cámara que representa a dignidade dos galegos e galegas. Está claro que ningún galego e galega pode estar a favor de permitir o que di unha sentenza judicial de maneira clara, que unha persoa que está condenada xa
pois que condenada na súa actuación, refiro que está sinalada claramente, siga ostentando pois un cargo da importancia da valedora do pobo.